Vagón 91. Entrevistas de xeito cotián a persoas extraordinarias. Mariñeiriño do mar, que no mar andas metido, que no mar andas metido. Di metidos catro ventos, cale o máis atrevido. Di metidos catro ventos, cale o máis atrevido. Ai la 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 la, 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 ai la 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 la. Existe un pequeno recuncho en Laxe chamado Praia dos Cristais. Se tivera que definir este lugar en poucas palabras, diría segunda oportunidade, porque foi o mar quen, coa súa forza, labrou as botellas caídas do vertedoiro municipal. Agora, moitas persoas van a este peculiar lugar a ver o que o mar pode chegar a facer. Non obstante, o mar tamén quitou moitas vidas na costa galega, e mariñeiros como Rogelio arriscan a súa vida diario para poder traer á terra os mellores peixes e mariscos da zona. Iso sí, Rogelio tamén quere unha segunda oportunidade para o mar, e unha terceira, e unha cuarta, porque no seu tempo libre comunica nas redes sociais a importancia de seguir mantendo a artesanía e o cariño pola pesca sostible. Contame como estás. Que tal estos días traballando? Que tal o tema da pesca? Como che foi estes días? Contame. Pois mira, a verdade é que levamos toda a semana con temporal bastante fuerte, donde a maioría da flota non saleu a pescar, salvo raras excepcións de algún barco grande. Así que imagínate, nós que somos unha planeadora de 7 metros, nin na ría podíamos traballar con este mal tempo. Así que agora a verdade é que estou desexando, que parece que para a semana dá algo de melloría, e a ver se xa podemos ir. Claro, porque no teu traballo, Rogelio, ti que eres mariñeiro, condicionache moitísimo, moitísimo non todo, o tempo, as estacións. Eso tamén inflúe na pesca que fas, non? No tipo de pesca que fas ou no tipo de peixe que recolles. Habitualmente, que é o que máis traballas como mariñeiro? Pois, mira, a maior parte do ano traballo con miños, que son un tipo de artes fixas de enmalle, que o seu sistema de pesca consiste en que nós deixámolas no fondo do mar dun día para outro, marcados cunhas boias, que indican, pois, que é noso, ten o noso nome do noso barco e a arte da que se trata, e iso permite nos recuperalas ao día seguinte. Levantamos a boia, as redes veñen para arriba, e os peixes quedan aí enganchados ao marisco porque a malla é de nylon translúcida e entonces non se ve, sobre todo nos momentos do día nos que hai menos luz. E aos peixes pasalle un pouco como a xente, que hai momentos do día e hai momentos da súa vida nos que andan máis despistados e non están tan atentos ás trampas, como ao mellor cando andan buscando comida, que sería, como no noso caso, cando imos apurados para traballar, cando están escapando dun depredador ou cando se atopan en época de enamoramento, non? Que tamén andamos as persoas un pouco despistadas, pois os peixes e os mariscos igual. Eh, Falando de enamoramento, que mañá é o día de San Valentín. pois Que sí, ben che veo, Está... Como piaches aí? pois os peixes tamén namoran. E nada, o noso sistema de pesca pois básase neso, como outros tipos de artes de pesca. Hai outros, en cambio, que ao mellor utilizan señuelos para pescar, cebos, pois como cando lle puñemos o queixo na ratonera ao rato, non? Pois o mismo, ponse dentro das nasas, esas que se ven nos muelles para pescar pulpo ou nécora, pois métese un trozo de peixe que sirve de atraínte, de cebo para nécoras e polvos e así. Pero bueno, que che decía, nós dedicámonos, ainda que temos varios permisos de pesca dentro da embarcación, 5, que é o máximo que se poden ter, no noso caso temos os 5, ao que máis andamos é eso, con artes de enmalle, con miños. E nesta época en concreto, pois os días que podemos ir ao mar estamos traballando ao choco, á centola, tamén a arraias, algún lumbrigante, que ahora mesmo tamén está aberta a veda, rodaballos, peixe variado dos fondos de area e tamén dos de pedra, así, cerquiña da costa. Claro, porque o voso é unha artesanía, literalmente, a pesca que facedese de xeito artesanal. Nos últimos anos, porque ti xa levas uns anos indo ao mar dende moi novo,
É obvio que imagínome que habería cambios, non, á hora da pesca, pero síguese mantendo o xeito, digamos, tradicional de pescar ou realmente non ten xa moito que ver como cando comezaches ou como facía o teu pai ou o teu avó? A ver, a pesca sufreu moitísimos cambios ao largo destes últimos 25 anos, non? Ujú. Cambios que teñen que ver pois que aumentou a tecnoloxía, aumentaron as comodidades á hora de irmos a traballar, a seguridade, porque non é o mismo salir a faenar desde un pequeno porto natural, como se facía aquí en Queiruga, en Nadelas, donde non había iluminación, donde non había amarres, donde non había forma de acceder facilmente a onde estaban as embarcacións. Aquí chegou a haber unhas 40 embarcacións tradicionais en Queiruga mismo, nun sitio onde non hai porto, simplemente é unha pequena ensenada, e non é o único sitio. Ao longo de toda a costa de Galicia había moitos lugares así. Aquí chegou a haber unhas 40 embarcacións ou máis tradicionais de madeira, e a xente para sair a pescar pois tiña que cargar ao lombo de noite por riba das pedras cos aparellos, os primeiros motores que viñeron pois quitábanos e puñenos moitas veces no mesmo día para que non llo roubaran, co peixe ao lombo, non había aparatos, non había apenas predicións meteorolóxicas, ou as predicións meteorolóxicas fiables coñezoas desde os últimos anos a través de internet, por páxinas como Windguru, que dan unha información precisa da meteoroloxía. E para a xente que traballamos en pouca profundidade, moi próximos á costa, pois unha variación do oleaxe significa terte que arriesgar máis ou incluso perder os aparellos ou perder a vida, non? Hoxe en día houve moitísimas melloras. As embarcacións son máis grandes, son de materiais máis fortes, temos motores máis potentes que nos permiten pois, desplazarnos máis rápido aos sitios de pesca, escapar dos peligros, temos millores redes. As redes antiguamente eran de materiais que se estropeaban con moita facilidade, que había que atalos, non se sustituían os vellos polos novos, senón que había que atalos un a un, pescaban moitísimo menos, pero moitísimo menos, non había sondas, non había GPS, non había aparatos de radio, nin móviles, todo eso pois xogaba en contra de dúas cousas, da calidad de vida no traballo, do volumen de capturas e da seguridade. Entón, que pasou? Pois que agora imos ao mar máis seguros, con máis comodidades, hasta en cousas tan pequenas como ter uns bons guantes que che protexan das picaduras dun erizo de mar. Hubo anos nos que se pescou moito e non había limitacións. Hoxe en día hai moito menos peixe no mar. Entonces, como se solventa ese aumento na capacidade de capturas por toda esta mellora nas tecnoloxías, nas redes e tal e cual? Pois con limitacións nas capturas a través de normas como as tallas mínimas, os topes, as vedas, as obligacións de devolver as especies protegidas ou as que teñen hueva ao mar. Ese é un pouco pois o que se está dando agora nos nosos tempos, no que nos estamos movendo. Xusto curioso que fales diso, porque foi algo que ti foches fiando ata agora, porque unha das cousas das que che quería preguntar e das que me gustaría que me relataras ti dentro do teu punto de vista personal, Rogelio, é o tema das cuotas. Porque en Galicia, os últimos anos, houbo como moita controversia, non? De mariñeiros que se queixaban sobre o límite das cuotas de pesca, que para as persoas que non estén en coñecemento do que son as cuotas, digamos que é o límite de cada especie, non? O que podedes chegar a recoller en función da tempada e das limitacións dentro do marco europeo e dentro do marco estatal, non? Digamos que é unha cousa que non ven tanto determinado, se non me equivoco, corríxeme, pola Xunta, senón que ven como máis centralizado. E tamén hai como ese cuestionamento, non? De ata que punto persoas que traballan dende Madrid ou que comparan a pesca do Mediterráneo coa pesca do Atlántico poden establecer esas cuotas. Ti que opinas realmente do que está acontecendo agora? Porque creo que incluso en decembro houve unha reunión na que se tratou ese tema a nivel europeo. Cal é a situación actual agora mesmo sobre o tema das cuotas e cal é a túa opinión sobre as mesmas? Esas normas deberían de salir, sobre todo, das que se tratan de especies que son de aquí, que están nas nosas augas, e da flota que traballa nas nosas augas,
eu creo que as normas, ademais de salir do sector, deberían de salir da xente da administración daqui e dos colectivos científicos daqui e do goberno daqui, non tanto de gobernos europeos, según o meu punto de vista. Por qué? Pois tampouco é tan ilóxico. Que sabe unha persona en Europa nun despacho do que pasa na ría de Muros e Noia en Queiruga na miña embarcación? Pois non ten nin a máis remota idea. Non ten nin a máis remota idea. Unha persona daqui, a nivel da administración, a nivel científico, a nivel de mariñeiros ou cofradías, vai a saber moito máis como está a situación que ninguén en Europa. En Europa temos outro problema, é que teñen máis poder os partidos políticos e as multinacionais e os lobbies que países. Entonces, ao mellor, podemos encontrar que a hora de tomar decisións sobre cuotas ten moito máis poder un partido político que os propios partidos políticos do noso país ou de Galicia, ou as multinacionais ou os lobbies. Entonces, eso non ten moito sentido. Quedeime aí parado nun momento porque me dou a impresión de que se quedaba parada a pantalla, pero non sei se a mí se me sigue oindo. Sí que se parou un intro, pero sí que é certo que estabas falando nese instante, que é unha cousa que tamén se quería preguntar, de todas as especies ás que tedes acceso, bueno, vos ti e teu irmán en concreto traballades cunha embarcación, como dixeches, de 7 metros de longo, e iso tamén pois, vai determinado, imagínome, o tipo de especies que tratades e que traballades. Tamén traballades, obviamente, en pesca de baixura, pero dende o teu punto de vista e dende a túa cercanía coa pesca, cal é a especie ou cales son as especies máis afectadas? Falabas antes da xarda, de que era un peixe que migra, que non está constantemente na zona da costa galega. É a xarda unha desas especies ou hai outras moito máis afectadas ou máis consumidas que realmente o están a pasar verdadeiramente mal agora para chegar a reproducirse e manterse vivas? Pois mira, por exemplo, a xarda é unha das especies máis polémicas. Por qué? Pois porque é unha especie da que existe unha gran abundancia, é unha especie desas que son moi prolíficas, que poden criar moitísimo, que ademais son moi voraces, ao seu paso pois comen cantidad de alevíns de outras especies de todo tipo, e que é moi abundante. Non todos os peixes están suxetos á cuota. A xarda sí está suxeta á cuota, que a fixan pois Europa. Europa fai o reparto entre os distintos países da Unión Europea. Hai 2 ou 3 países que se levan eles solos máis da mitad do total desa cuota e o resto queda para repartir entre o resto de todos os países da Unión Europea. España despois reparte a súa parte entre as comunidades autónomas e nas comunidades autónomas, como no caso de Galicia, repártese a nivel provincial entre pesca, digamos, máis artesanal ou que a pode coller de maneira máis involuntaria, entre comillas, e a flota que vai especificamente a ela, como pode ser o cerco ou o arrastre. Claro, onde estivo o problema? Pois que hai unha parte importante da flota de artes menores que, traballando outras especies, pois pode suceder que caen nas nosas redes en moitas épocas do ano xarda. No noso caso, pois como temos un tamaño de malla bastante grande, non representa moita cantidad. Ao mellor podemos coller no verán, algúns días, 2, 3 caixas de xarda. Cal é o problema? Que esa xarda ven nas nosas redes morta xa. Non a podemos devolver como fago carraias viva ao mar, porque ven, o sea, non a pode devolver e que siga vivindo, porque ven morta xa. É un peixe que morre moi rápido. Hai barcos que ao millor traballan a pescadilla ou a faneca e de repente resulta que un día lle veñen 40 caixas ou 50 caixas de xarda, fresca a saltar, en perfecto estado, morta, e non a poden levar para vender, porque se acabou a cuota. Entonces, que fan con este peixe? Desde logo é un sinsentido, porque, por unha parte, considero que non se lle fai ningún daño á especie, considero que cando hai unha norma nos tratamos, por exemplo, se eu acabei de pescar o cupo de raia, por exemplo, tratarei
non botar as redes nun sitio onde haba moitas raias. Si me ven unha que sea por casualidade. Ca xarda pasa un pouco o mismo. Cando a cuota está agotada, ao mellor os barcos non a queren pescar. Pero, como na naturaleza non mandamos nós, que manda Poseidón, como dixo moitas veces, vale, non podemos evitar, se a xarda arrima as nosas costas, de repente todos os barcos estarán pescando de maneira involuntaria un montón dela que non poden levar a vender porque se acabou a cuota. Pero, claro, desde un despacho ti non podes mandar nas xardas nin nos peixes, nin podes predecir a cantidad que vai haber dun ano para outro. Nin podes tampouco decir ao mar o que nos vas a dar ou o que non nos vas a dar. Me explico. Se eu vou aos berberechos ou vou aos percebes, se os hai, podo elegir coller 10 kilos ou coller 20 ou coller 30 e parar. O peixe e o marisco, na maioría das artes de pesca, redes, etc., non o podes controlar, porque ti arrías as redes e venche cando quere el, non cando quere Europa, nin siquiera cando queremos nós. Entendo, Rogelio, pero, por exemplo, unha das cuestións que me pregunto, eu que non vou ao mar e non estou, Sí, digamos, concienciada do nivel de impacto. Entendo que ten que haber un consumo responsable, tanto por parte dos consumidores, como podo ser eu, como por parte das persoas que vos adicades ao mar, como eres ti. Pero, por exemplo, vendo os últimos datos da Xunta de Galicia, que fala de alrededor de 4.000 embarcacións de baixura en Galicia, imagínome que, claro, ti eres unha persoa que ten conciencia social, pero tamén estamos falando de que eses kilos de xarda, eses kilos de peixe tradúcense en cartos. Hasta que punto esas 4.000 embarcacións son responsables coa súa recolleita de xarda e hasta que punto é controlable? Porque entendo que o que me estás dicindo, non? No sentido de que as especies pois, teñen uns hábitos e imagínome que tamén agora mesmo estarán cambiando polo cambio climático, que iso tamén é outra cousa que che quería preguntar, porque tamén se está falando agora mesmo de especies invasoras dentro das rías galegas. Pero, consideras que realmente existe unha consciencia por parte dos traballadores do mar ao nivel que precisamos de que esas 4.000 embarcacións se recollen unha soa xarda, sexan responsables de decir non é o momento de recoller a xarda porque non se pode, porque está de cría ou, bueno, aquelas limitacións que, ou polo tamaño, aquelas limitacións que vos tedes establecidas para saber que é o momento ou non, é o intre ou non de recoller a xarda. Cal é a realidade do mar nese aspecto? pois mira, a realidade é que nunca na historia de Galicia hubo un tan elevado número de normas, nin tan específicas, nin tan protectoras con respecto ao medio mariño e ás especies, nin nunca na historia hubo un tan elevado cumplimento. E, por suposto, eso é fruto tanto da responsabilidade da conciencia dos mariñeiros, como, por suposto, tamén ten incidencia a labor dos gardacostas e da xente que supervisa que se cumplan as normas. Pero, evidentemente, se non houbera unha voluntad por parte dos mariñeiros, que realmente a hai, non se cumpliría, porque hasta o día de hoxe hai moitas prácticas que un mariñeiro pode levar a cabo a bordo non moi sustentables, non moi éticas, e non hai nadie que o poda vixiar ou controlar, aínda que existe un gran control e unha gran vixiancia, non? Pero sempre se poden buscar as formas de engañar a administración ou de engañar a quen vixía. Está claro de que hai furtivos que son mariñeiros e outras veces non, son do mar ou son de terra, pero eu quero marcar unha clara diferencia entre o que é un furtivo ou un delincuente e o que é un mariñeiro. E no que respecta aos mariñeiros en Galicia, a día de hoxe, sobre todo no ámbito mundial, somos un exemplo a seguir de tanto porque existen esas normas como por no elevado cumplimento que existe das mismas. Xa quixéramos que en moitos países do mundo se cumplira a este nivel e, sobre todo, que moitas veces, por causa destas normas, nos vemos moi mermado aos nosos ingresos e, sin embargo, pois continuámonos esforzando e moitas veces costa, porque eu, por exemplo, se me ven un bogavante de 4 ou 5 kilos que me pode pagar por el a mellor 100 ou 150 euros, pois realmente pode representar unha tentación non devolvelo a mar, se está en veda.
Entón, a maioría da xente do mar, hoxe en día en Galicia, sí está cumplindo, e é exemplar. Rogelio, outra cousa que che quería preguntar, xusto agora que falaches de, bueno, de restriccións, é unha das cousas que che vi nas redes sociais tamén é que falabas dos arancéis que tedes impostos, agora que tamén falas dos cartos que che pode chegar a costar un bo avante, non? Ou que che pode chegar a supoñer a ti como ingreso. Falabas do atún, falabas da chegada de grandes cantidades, inxentes cantidades de atún dende China, se non me equivoco. Que supón a importación de peixe estranxeiro para un mariñeiro como pode ser ti ou un mariñeiro galego? E por que é tan grave a situación que está acontecendo agora co tema dos aranceis? Pois é grave porque un país como China está vendendo en Europa o atún moito máis barato do que o pode vender un barco español, galego, e claro, mentras a nós temos un montón de normativas de todo tipo para cumplir, de corte medioambiental, laboral, entre as normas que antes che falaba, por exemplo, hoxe en día non pode ir a bordo unha persona sin estar asegurada. E sabemos que en terra aínda sigue sucedendo que moitas veces traballa xente sin estar asegurada. Sin embargo, no mar é prácticamente imposible, porque en Capitanía Marítima non se despacharían se non tes todos os traballadores, non che autorizarían para salir a pescar, unha supervisión que se fai cada X meses, se non tes a toda a xente asegurada. E as sancións son moi grandes, de maneira que eu creo que non me pillaría os dedos se digo que o 99% dos traballadores da flota galega está asegurada. Tamén normas de tipo das que falamos antes de sostenibilidade, de corte medioambiental, etc. China e os barcos chinos, como os de outros países do mundo, están baixo o punto de mira porque practican moitos tipos de pesca ilegais, explotación de traballadores, etc. Se aínda por riba eles non teñen arancéis, pois que mensaxe se nos está lanzando a nós, os mariñeiros galegos? De maneira que, galegos e españoles, de maneira que se se quere que a xente do mar cumpla con esas normas que se poñen, que son superimportantes, hai que poñer exemplo. E exemplos son as mesmas normas para todos. Porque, aínda que non pesquen aquí, se ven para aquí e entra aquí peixe que lle sale moito máis barato conseguilo, porque non teñen que cumplir un montón de normas fiscais, laborais, etc., que non respetan os mares, pois que mensaxe nos están lanzando á flota galega? Que delincamos tamén? Non sei se me explico. Claro, a competitividade non é igualitaria nese sentido, non? Porque digamos que é o mercado o que está dictaminando. Aínda que despois vós tamén, imagínome, como cualquier traballador, requerides dun trato xusto e de que esas horas de traballo que invertides pois que sexan ben remuneradas, porque ao final estades arriscando a vosa vida por conseguir o produto. Falamos do tempo como condicionante e o tempo en Galicia non é non é moco de pau. E xusto, a ver, eu que son dunha zona que se chama Costa da Morte non hai máis que argumentar, non? Aínda que hoxe os medios son outros, que de cando se nomeou esta zona, pois é comprensible o que nos estás compartindo. E tamén isto me fai reflexionar, Rogelio, sobre o amor que lle podes chegar a ter ao mar para lanzarte todos os días a sair a navegar e a arriscar a túa vida. Porque que é iso que ten o mar que non teñen outros traballos ou outras labores que fai ao mariñeiro volver a subir ao barco, aparte de que é un xeito de gañarse a vida, porque non creo que, a pesar de ser un xeito de gañarse a vida, dende o meu punto de vista, isto xa é personal, sexa para todo o mundo. Que é o que ten o mar que non ten outro traballo? Bueno, a ver, eu direiche que no meu caso, cando empecé a ir ao mar con 18 anos, eu mareábame todos os días e o pasaba fatal. O primeiro día que fun ao mar con meu irmán había un pouco de mal tempo,
pero a min aquelo parecíame como se fora un huracán. E recordo que me fartei de chorar, e eu non son moito de chorar, nin son unha persona débil, ao contrario, son unha persona que, por suerte, gozo de bastante boa salud e forza física e me gustan os traballos físicos, e recordo que ese día, con 18 anos, parteime de chorar, pensaba que iba a morrer, lle suplicaba a meu irmán que por favor me levara de volta para a terra, que facíalle pajaba o que fixera falta, pero que me botara en terra, que eu morría. Recei a todos os santos, eu non son moi creyente, e paseino realmente mal. E meu irmán, mentras tanto, pois estaba cantando unha canción destas dos anos 80, non sei de quen era o grupo, pero bueno, era algo así como Tu madre non lo dice, no, pero me mira mal, entre outras, partíndose de risa mirando para min, porque claro, a realidade é que aquelo nin era un temporal, nin era nada. O sea, despois teño ido 20.000 veces ao mar con auténticos temporais que podes ter medo, o cal non quer decir que estés inseguro, pero medo pásalo, porque se hai un oleaxe forte, se hai vento ou estás moi próximo á terra, pois claro, podes temer, podes ter medo, non? Meu pai morreu no mar, nun accidente. Daquela meu irmán iba con el. Meu irmán conseguiu chegar á terra e salvouse, e el foi o primeiro que volveu a ir para o mar. E despois fun eu con el. E pregúntasme por qué? Pois mira, a mí sempre me gustou traballar cas miñas mans, aínda que tamén teño inquietudes de tipo intelectual e cultural, etc. Sempre me gustou o traballo cas mans, o traballo físico. O traballo do mar é un traballo moi bonito, porque, aínda que hai días de mal tempo, hai outros moitos días que ti sales ao mar, esa sensación de libertad, ver a Galicia desde o mar, que é, non vos podedes imaginar, preciosa. O sea, se é preciosa vendo-a desde terra, desde unha carretera, do mar é o doble. Eu que podo ver todo o que é a costa hasta Fisterra e hasta Currubedo, pois cada día encho os pulmóns ao respirar e encho o corazón simplemente podendo ver eso. E ao mesmo tempo tamén é bonito que ti podas traballar con honradez cas túas mans e quitar un produto que, mira, cando un cultiva a terra, colle patatas da súa horta ou ovos das súas galiñas, é unha satisfacción porque ti estás vendo logro do teu produto é algo para alimentarse, non? Que é unha das necesidades básicas do ser humano. Cando íbamos a pescar, nós íbamos a pescar, hai parte do peixe que comemos nós, pero sobre todo traballamos para que outra xente coma peixe. E iso é unha satisfacción enorme. Todos os traballos que producen algo, que logran algo, son bons, pero os traballos que producen para cubrir as necesidades básicas da xente, e ademais que temos a oportunidade de, como sabemos que iso é para outra xente comerciar, cociñar, etc., ou comer, temos a oportunidade de coidalo ao máximo, de esmerarnos de que chegue fresco ao porto, de que este ben coidado, de que respetemos as normas das que falamos antes de corte medioambiental e para que haga peixe e marisco para o día de mañá para as próximas generacións. Todas esas son cuestións que son satisfactorias, máis alá incluso da de pescar moi ben ou pescar moitos kilos ou que cho paguen ben. Entonces, digamos que o do mar, aínda que ten cousas, como todo o mundo sabe, de dureza, de estar ao sol, á chuvia, ao salitre, ten outras moitas cousas que son satisfactorias. O compañerismo, que a xente do mar na que podes atopar moi boas cualidades. Eu sempre digo que a xente do mar ás veces pode, para algúns, parece que é xente moi ruda, ou que pode ser xente pouco intelixente, non? Eu digo que o sector do mar é unha cultura en sí mesma, unha cultura mariñeira moi profunda, con moitas cousas envoltas. O traballo do mar é un traballo no que na xente hai unhas cualidades especiais, como son a abnegación, o ti, cando sales a pescar, non estar pensando na túa propia vida, sino estar pensando na túa familia, en ter cartos para os teus fillos, para pagar as túas facturas e todo eso. Por eso eu tamén, aparte de me gustar o mar e traballar no mar, admiro tanto aos meus compañeiros e lles teño moitísimo respeto, sobre todo a xente da que falábamos antes, que noutras épocas traballou no mar en condicións moito máis duras, ou os que hoxe en día salen a faenar e a pescar por todos os mares do mundo.
eles, como me pasa a min, damos todo eso por sentado, porque xa é un hábito, non? Pasa un pouco que as cousas que ás veces colgo nos meus vídeos, de que para a xente do mar collemos un peixe moi colorido ou chamativo ou diferente, como xa o facemos todos os días non lle damos valor, pero iso non quer decir que non o teña. Que a xente sala embarcada a traballar fora pode ser xa algo moi habitual en Galicia que se dá por sentado por unha parte, outra parte da xente, si é certo que valora moitísimo a xente do mar, pero realmente representa un gran esforzo, sacrificio, abnegación, querer á familia, e as familias en terra que están pensando nos seus familiares, homes, fillos, primos, que están en alta mar, pois tamén o mismo, non? Sempre se fala do mariñeiro, que o pasa moi duro, pero eu recordo a miña nai toda a vida pasando, se algún día íbamos ao mar de noite ou así, pasando toda a noite en vela esperando por nós. Pasar unha noite en vela, un pasa cando está de festa ou cando está moi intranquila ou cando está preocupada polo que lle poda pasar a alguén, non? Bueno, non sei se iso contesta un pouco á túa pregunta. Sí, eu creo que contestou a miña pregunta e que tamén engadiches moitas outras cousas que son super interesantes, como por exemplo o papel da muller no mar, que é outra cousa que, bueno, xa non tanto no mar, senón que os últimos tweets que fixeches falaban da muller na ciencia, pero falando de túa nai, da espera das familias, sí que é certo que che quería preguntar do papel da muller no mar agora mesmo, como ti o percibes? Crees que a muller agora mesmo está integrada no traballo do mar ao mesmo xeito que o está o home? Crees que aínda hai cousas que hai que mellorar? Ou crees que aínda está relegada a certos papéis que os homes non asumen ou que as mulleres sempre asumiron até agora e aínda non, digamos, non se desligaron de todo diso? Pois a ver, na nosa sociedade sigue existindo moito machismo. Non é que o exista no mar. O sea, existe na sociedade, o ámbito do mar é parte do ámbito da sociedade. Pasa un pouco como que a historia do coidado do medio ambiente, tal e cual. Debemos de ser as artes de pesca máis sostibles todas? Por suposto. Seguramente hai algunhas que incluso máis que outras. Tamén debe de ser máis sostible a xente en terra e as industrias e cada unha na súa casa. Non é que eu teña que ser solo a xente do mar. Con este tema do que me comentas tamén sucede un pouco o mismo. A muller sempre tuvo un papel importantísimo no sector do mar, importantísimo. O que pasa é que non se valorou porque nunca se valorou a muller ao nivel que se debería de valorar, porque sempre eu oín de que os homes éramos os machos, os que traballábamos un montón, os que expoñíamos a vida no mar, os que pasábamos os traballos duros, porque a unha muller non é como un home, non pode, é máis débil. Bueno, mira, miña nai cargaba casi hasta 100 kilos de peso encima da cabeza desde ese porto natural do que che falaba, como moitas outras mulleres do meu povo. Desde aí hasta a parada do autobús, que é 1 kilómetro de distancia, e o levaban na cabeza a pé, e despois collían o autobús e ibanse hasta a Ribeira a vender o peixe. Non iban ao mar, pero estaban toda a tarde limpando redes cando os seus homes, levaban a comida. Na casa, no meu pueblo, hai moitas mulleres que, ademais, eran as encargadas de armar o aparello, e todo isto ao mesmo tempo que atendían dos fillos, do campo, etc. Sempre digo que meu pai, que se destacaba por ser un home moi traballador, como son os homes no meu pueblo, era super traballador, demasiado, pero podo decir que seguramente miña nai incluso era máis que el, máis que el. Pero isto non se reconocía, non se reconocía. Sigue sin reconocerse todo o que se debería. E depois hai outra cousa, que hai traballos e hai posicións que sempre se lle foron vetando ás mulleres. Por exemplo, non é que se lle prohibira, pero hai anos ninguén entendería que unha muller fora ao mar. Eu teño amigas que pelearon na casa para poder ir ao mar cando os seus pais. E ao mellor súa nai ou familiares querían que foran costureiras. E non estou falando, eu vouche falar sinceramente desde o corazón, non estou falando de marimachos. Non sei se falo ben ou falo mal. Estou falando de mulleres femeninas e mulleres fortes, ou todos os homes son igual de fortes. Porque eu conozo homes que son de constitución débil e ao mellor non valerían para ir ao mar. E conozo mulleres femeninas
e de constitución fuerte, e que ao mellor poden perfectamente ir ao mar e non hai absolutamente ningún problema se é o que lles gusta e se é o que queren. Nos últimos tempos que estou vendo que hai mulleres que se están incorporando máis aos barcos, van a mariscar desde embarcación, co rastro, como ando eu, con esa vara larga. Eu teño coñecidas que van e que pescan tanto berberecho, que é un traballo tamén moi duro, como cualquier mariscador da ría de Noia, Quizás o por que exemplo. estabas falando un pouco coas designacións ou coa adxetivación era que se rompen os estereotipos, non? De que unha muller por vestir dun xeito ou actuar dun xeito determinado ou ser máis ou menos feminino, co concepto que temos de feminino na sociedade, pois non deixa de ter as mesmas capacidades nin de facer o mismo que fai un home que vai ao mar habitualmente e que está fora deses conceptos. Entón falamos de que a muller, ti tes compañeiras que van ao mar e que fan esa labor. Eh, Pódese dicir que está cambiando entonces o tema, aínda que tiveran dificultades, vamos a ter a esperanza de que isto está cambiando realmente, de que hoxe en día as mulleres van ao mar e que traballan ao mismo nivel que podes chegar a traballar ti, que teñen dificultades ou que tiveran dificultades para entrar, pero que o están a facer entón, non? Sí, está existindo un cambio que é parello ao cambio que se está producindo na sociedade e que é unha evolución que se ten que dar xunto, pois moitas veces ao mellor terá que haber debate, terá que haber loitas, terase que falar do tema sempre con respeto, pero está claro que é unha cuestión na que homes e mulleres deben de participar e que debemos avanzar, que as mulleres que así o desexan e que son perfectamente competentes como cualquier home para traballar nunha embarcación, que as hai tamén que traballan exactamente no mismo que traballo eu, que fan o mismo traballo exacto que fago eu, de ir a levantar as redes, quitar os peixes, largalas a día de hoxe, pois a medida que se incorporan ao mercado laboral que non pasa absolutamente nada, evidentemente tamén teñen que ocupar posicións nas cofradías e de feito hai casos nos que están ocupando esas posicións e ademais o fan moi ben, porque máis que homes ou mulleres hai persoas con fantásticas cualidades e habilidades organizadoras, responsables, traballadoras, e non podemos perder esa oportunidade que esa xente competente pois estea neses postos. Galicia necesita, son mulleres moitas delas. E Rogelio, para unha persoa que non saiba realmente que é o que fai, por exemplo, porque eu non teño nin idea cal é o día a día dunha persoa que vai ao mar. Cal é a túa rutina? Nun día que te ergues, por exemplo, un martes, un mércores ou o día que vaias para ir ao mar. Que é o que fas? Que procesos ten que facer unha persoa no tipo de pesca que ti Sí. habitúas? Pois a ver, o que é a rutina diaria nas épocas do ano no que traballamos de maneira máis regular, como pode ser a primavera, o verán e o outono, que é cando hai mellor situación meteorolóxica, non? Nos meses de verán, principalmente, que se pesca máis, entonces nos esforzamos un pouco máis, porque ao mellor nas épocas que hai menos pesca ou que apagan menos, se o mar está un pouco mal, pois ao mellor non imos, pero se é nunha época na que vale moito ou que hai escasez de peixe, fai falta e tal, pois ao mellor, ainda que este algo de mal tempo, imos igual, non? Entonces, os meses de bo tempo en Galicia, primavera, verán e outono, e as épocas de Nadal e de Semana Santa, que o peixe vale máis, pois son as épocas nas que máis imos a pescar de maneira máis regular. Entonces, nesas épocas, o máis común é que eu, máis ou menos, me levante pois ás 8 da mañán aproximadamente, porque recorda que expliquei antes, non? Que as redes xa as temos no mar. Entonces, non é como hai casos de outros barcos que ao mellor madrugan moito, se levantan ás 4 da mañán porque teñen que botar as redes antes de que salga o sol, que é un momento no que máis, un dos momentos nos que máis malla o peixe, non? No noso caso, no, o noso tipo de pesca deixa as redes dun día para outro, e ademais é a maneira na que se traballa con ese tipo de redes legal. Entón, levanto máis 8 da mañá, máis ou menos, almorzo, ven meu irmán a buscarme á casa,
E desde Queiruga desplazámonos no coche hasta Porto do Son, que é onde temos a lancha, son 10 minutos de coche. Eu normalmente é un tempo que aproveito pois, para mirar o Facebook, o Twitter, o WhatsApp, o parte do tempo para eses días, algunha noticia, porque, claro, conduce meu irmán, entonces eu aí podo ir co móvil, non? E nada, chegamos a Porto do Son, collemos os lotes na furgoneta, que poden ser caixas, roupa de aguas, etc. E dirixímonos á lancha, desmarramos e salimos para onde teñamos largas as redes. Imagina, por exemplo, que as teñamos na zona de Carnota, junto ao faro de Lariño. Pois imos para aí, divisamos as nosas boias, collemos unha e cunha maquinilla hidráulica empezamos a meter a rede a bordo. Normalmente, meu irmán é o que vai metendo a rede, se non anda moito vento, e eu detrás del vou quitando os peixes, as algas, os ourizos, desfacendo os líos, porque se é posible tratamos de que meter a rede e deixala xa lista para volver a arriala de novo ao mar para o día seguinte. Vale? E iso repítese todos os días hasta o venres. O venres metemos as redes a bordo e levámolas para a terra. Porque o noso tipo de redes, ainda que as deixamos de noite, non se poden deixar máis dun día porque o peixe morrería e estropearíase. E o fin de semana temos a obrigación de ter un paro obligatorio de 48 horas para descanso noso, e máis descanso do mar tamén, e traemos as redes para a terra. O domingo volveríamos a ir a arriar para o lunes. E nada, eso que expliquei que facemos ca rede, faríamolo caseas que teñamos no mar, que poden ser 3 ou 4. Eu vou botando peixe. Sempre vendedes na zona de Ribeira ou vendedes tamén a outras lonxas, levamos o peixe ou levades o peixe a Coruña, ou porque moitos dos mariñeiros da zona de Ribeira, zona da Costa da Morte, levan tamén o seu peixe ou diferentes especies para vender aquí en Coruña, porque de Coruña creo, se non me equivoco, que vai tamén pa Madrid e lévase para outros lados. No voso caso, só vendedes Sí, en Ribeira, Rogelio? pois mira, no noso caso, a maior parte das veces, sí, porque claro, antiguamente, antes, cando eu empecé a mar, o volumen de capturas en Galicia era inmensamente maior, de maneira que había moitas pequenas lonxas en todas as poblacións. Na zona de aquí do Barbanza, por exemplo, de peixe, me refiero, había puxa en Porto do Son, en Aguiño, en Ribeira, en Muros, pero bueno, en Muros ainda se sigue mantendo. Sin embargo, ao disminuíren os volúmenes de capturas, ao disminuiu moito a dependencia da pesca galega, polo que falábamos antes da importación tamén. Quero decir que antiguamente había un elevado número de peixeiras, as plazas dos povos tiñan moitísima importancia, había moito reparto a domicilio, pero todo eso perdeuse moito porque, claro, multiplicándose o número de supermercados, de cadenas de supermercados, aumentou moitísimo a cantidad de peixe e marisco que ven de fora, disminuiu tamén o peixe que se captura aquí, de maneira que se tendeu a que as ventas se concentraran en determinadas lonxas, como pode ser o caso da de Coruña, a de Muros ou a de Ribeira. Estas xa sempre foron lonxas moi importantes, moito máis importantes que as pequenas, pero claro, ahora nestes últimos tempos pois cobraron máis por isto que che estou explicando, máis importancia, máis relevancia. E desde aí, claro, o peixe parte a toda España, moitísimo a Madrid, pero a toda España. Porque aínda que haba menos, o que contaba antes, sigue habendo unha enorme cantidad de peixe marisco en Galicia. Galicia sigue producindo moitísimo peixe. Podemos estar orgullosos e contentos. Pero as lonxas sí é certo que se concentraron nunhas poucas. Tamén facilita aos compradores non ter que andar movéndose entre lonxas pequeniñas, sino compralo todo xunto nunha máis grande. Nós, a maior parte, vendemos en Ribeira, pero hai algún momento casual que ao mellor podemos vender no Son, e cando é o caso cando andamos ao marisqueo na ría de Muros e Noia, vendemos na lonxa de Testal, en Noia, que é onde se vende ou en Testal ou no Freixo o berbereche a ameixa. E agora, Rogelio, que xa coñecemos cal é o teu día a día e que sabemos o que fas, gostaríame que me relataras
e que nos contaras as persoas que están vendo esta entrevista que acontece cas embarcacións cando deixan de ser útiles, cando un mariñeiro di hasta aquí chegou esta embarcación, xubílome, ou a embarcación pois xa non dá máis de sí porque teñen un límite no que hai un mantemento, pero como calquer outro utensilio de traballo, pois chega a súa fin. Que acontece con elas? Que é o que se fai? Pois mira, para contestarche a isto, temos que distinguir entre o que son os papéis da embarcación e outra cousa a embarcación en sí. O que realmente ten máis valor son os papéis da embarcación, que é como se dixéramos a licencia ou os dereitos de pesca, porque embarcación pódese construir unha nova, seguindo as normas que pon a Xunta de Galicia, de acordo a esa licencia que ti tes. Na licencia non solamente figura as artes de pesca para as que estás autorizado, sino que tamén figuran as dimensións do buque, o material do que está construído, a potencia propulsora. Se ti queres construir unha embarcación nova, pois teste que adaptar a eso, ou se queres mellorar, aumentar o tamaño, pois tes que comprar outras licencias e acoplarllas a esas. Que pasa cando unha embarcación alguén se xubila e non vai a seguir ao mar e non ten relevo? Pois mira, ás veces sucede que ou o venden, outras veces sucede que queda aí como quen ten unha leira guardado para se no futuro desexa vender ou se alguén da familia desexa coller a embarcación. Outras veces alquílase. E no caso de venderse, pois hai veces que se vende para construir unha nova embarcación igual á anterior, para seguir traballando ca antigua embarcación, ou outras veces para incorporar a esa licencia de outra embarcación menor e cas licencias das dúas facer unha embarcación maior, por exemplo. Son algunhas das cousas que máis suceden. Tamén é certo que hai períodos nos que debido a que menguaron tanto as capturas neste momento, pois para axudar ao mar a que se recupere, pois ás veces hai políticas europeas ou mesmo da Xunta de Galicia que animan ou que animaron a reducir flota e, polo tanto, pois se subvenciona o desguace, que esas licencias, aí non sei se estou acertado de todo, vale, pódome equivocar, non sei se esas licencias forman a pasar parte da Xunta, se desaparecen directamente ou que, pero sí que pasa un pouco eso. Seguramente pode haber alguna persona que a nivel administrativo controle máis do que sucede exactamente con esa flota que incentivada por políticas europeas ou da Xunta se desguaza. Non sei exactamente se desaparece por completo esas licencias ou se quedan, por así decirlo, nun tipo de banco da Xunta. Non podría dicilo con seguridade. Pero, bueno, hai xente nas cofradías e na administración que si o sabe. Si están ao tanto, claro, imagíneme, por suposto. Unha das cousas que se fala ou que se escoita, ou que se escoitou nalgún intre, é que existen persoas que van ao mar que non saben nadar. Isto hasta que punto é certo hoxe en día? Si coñeces xente que se dá o caso, que realmente se chega a ter algún tipo de incidente, pois non vai a saber non como reaccionar, pero como defenderse na auga, ou eso xa é imposible a día de hoxe porque existe algún tipo de control ou tedes algún tipo de sistema para cerciorarvos. Isto é unha pregunta un pouco absurda, pero teño que preguntarcho porque escoitei de Non é persoas absurda. Non. escoitei de persoas que realmente Non. relataban como había persoas que iban ao mar que non sabían nadar, e iso non deixaba de sorprenderme, non? Pois non é absurdo para nada a túa pregunta e ademais non estás equivocada no que che contar. A ver, tens que pensar que antiguamente a xente, bueno, falo antiguamente, non falo de hai 200 anos, falo de miña nai, por exemplo. Antes a xente non iba á playa bañarse, nin nadar. Non iba. O sea, eso é algo moi recente. Eu sí que, como comentaba antes, pasaba a miña infancia nese porto natural en Nadelas, onde miña nai iba a levarlle a comida a meu pai, a axudarlle a limpar as redes. Todos os mariñeiros levaban os seus rapaces pequenos
para aí todas as tardes estamos todos os fillos dos mariñeiros, que éramos a maioría dos do pobo de Queiruga, aí todos xuntos, os máis pequenos a xogar, a nadar, a bañarnos, os máis grandes a axudar a seus pais a limpar as redes, etc. Entón, eu sí que me criei, digamos, con bañador e xogando na agua e que aprendes a nadar de maneira natural. Pero isto non é o caso da xente da xeración de miña nai. Miña nai ten 71 anos, se fora un home xa estaría xubilado do mar, non? Pero hai 20 anos, hai 15, había moitos traballadores do mar desa xeración. Unha xeración na que, ademais, para ir ao mar, ti non tiñas apenas requisitos, nin académicos, nin de cursos, nin de nada. Unha persona para ir ao mar, o único que tiña que ter era alguén que che levara, tiñas que ter plaza e ser traballador. E aí, pois, ou che aseguraban ou non, pero, bueno, xa ibas para o mar e aprendías o oficio traballando. Isto cambiou co paso do tempo. Eu, por exemplo, antes de empezar ao mar con 18 anos, tuven que quitar un curso que se chama de competencia de mariñeiro, que, se non recordo, durou un par de meses ou así, e dentro do curso había que superar unha proba que era nadar ida e volta na piscina, no meu caso foi na piscina municipal de Noia, e aí tuven que nadar desde unha punta a outra, ir e vir. Eu e todos. Co cal, nos tempos recentes, toda a xente que traballa no mar, a inmensa maioría, o 98%, si sabe nadar, basicamente porque é un requisito para quitar o certificado de mariñeiro. Afortunadamente. Pero... Afortunadamente, claro, por suposto. E aparte temos que facer cursos de prevención de riscos laborais, de supervivencia no mar, de contraincendios, que son obligatorios, primeiros auxilios, sanitarios incluso, e que o 100% da flota galega os ten feitos. E aí síguense facendo porque tens que facer cursos de recordo e todo eso. O sea, a formación é algo que hoxe en día forma parte do noso traballo e que non acaba nunca. Outra das cousas que che quería preguntar, Rogelio, isto xa é un pouco bastante prexuicioso, creo que tamén ten que ver un pouco coa concepción que temos da vida do mar fai anos, de como cambiou e claro, ti contaches ao longo desta entrevista realmente os cambios que houbo, non? De xeración de fai 20 anos, que 20 anos na historia da humanidade non son nada, pero a nivel tecnolóxico, a nivel cambios sociais, pois houve moitas diferencias. A día de hoxe sigue ligado o feito de ir ao mar, que é un traballo duro, co tema de, por exemplo, sociabilizar en torno ao alcohol, sociabilizar en torno, non estou dicindo a nivel persoal, pero quero dicir no ambiente do mar, en torno ao alcohol ou en torno ás drogas. Ti eres dunha zona que fai 20 anos, bueno, xa máis igual fai 30 ou 40 anos, se viu moi afectada por iso, eu tamén, creo que máis na zona das Rías Baixas, ti, digamos, estás como máis proximidade. Sigue sendo unha problemática dentro do mundo do mar o tema de drogadiccións, tema de alcoholismo, porque, bueno, aínda que este todo regulado, sigue sendo un mundo moi duro, non? Quero dicir, é un traballo que non sirve para todo o mundo, que igual que ti compartías esa paixón por el, haberá persoas que, pois, que non o leven do mesmo xeito e que tamén estades moi ligados, estades moi condicionados polo clima. Un inverno malo pode ser un inverno moi longo para unha persoa sen saír ao mar. Entón, poderías nos relatar un pouco realmente a realidade do que ti consideras que pasa e que non pasa, de que me digas, pois mira, si acontece, a día de hoxe aínda é algo totalmente habitual, ou non, iso xa é cousa do pasado ou realmente nunca chegou a ser a idea que temos, porque eu tamén teño unha idea preconcebida, por suposto, e eu non vou ao mar, por iso me gustaría saber a túa opinión. Pois a ver, mira, contoche. Evidentemente, a situación evolucionou como evolucionou en todo. O tema do alcohol, o tema das drogas, non é un tema que sexa un tema do mar. Quero decir, ti podías ir perfectamente a Madrid en plena movida madrileña consumíase moitísimas drogas e alcohol. A xente consume alcohol e ás veces drogas nas cidades e tamén nas vilas pequenas. Ás veces hai xente
que consumía alcohol nas vilas máis pequenas ao mellor era o típico dos homes todos que están no bar tomando chiquitos ou tomando pola mañán o café con brandy ou con caña ou o tomaban na casa, que son cousas moito máis visibles, como pode ser tamén máis visible o da xente que estaba enganchada nos 80 a droga e que ti habías moi demacrada físicamente, que era algo como moi visible, e hai outros sectores, hai outra xente que ao millor non se lle nota tanto, non? Salen da casa ben vestidos e cunha cadena de ouro, pero ao mellor na casa están todo o día pegándolle a botella ou consumen drogas que non os demacran tanto físicamente. Pero, bueno, máis alá diso, é certo que o sector do mar é un sector durante moitísimo tempo estaba, sobre todo, protagonizado por homes, que se bebía, se fumaba, todo eso, moito, porque a sociedade e a xente bebía e fumaba moito. Hoxe en día non se fuma tanto como se fumaba antes, ou polo menos é a percepción que eu teño, por exemplo, non? Quero decir que os cambios non é que foran no mar, son cambios na sociedade e que tamén afectan ao mar. Antes falei de todas as melloras que hubo na calidade de vida dos traballadores do mar. Mellores barcos, máis seguros, máis quentes, millores roupas de aguas que che protexen máis, videoconferencia para poder falar cas familias ou teléfono. Antes ibaste para o mar e podías botar semanas ou meses sin falar ca túa muller, ca túa moza, algo que a mí me parece terrible, cos fillos, cos pais. Eu teño estado na casa de tíos meus de Ribeira que tiñan fillos que traballaban no Gran Sol e ao millor en momentos de enorme temporal, pero enorme temporal, ao millor tiñan unha chamada de vez en cando para saber se estaban vivos ou non, pero había moito tempo que non había comunicacións para poder falar, non? Mans cuarteadas, frío terrible, nos barcos levábase alcohol, que evidentemente o alcohol fai entrar en calor, relaxa, ten unha serie de características, non? Actualmente o alcohol está prohibido nos barcos que traballan fora, ou está moi limitado e moi controlado. Pero tamén ten que ver, evidentemente, con que as condicións cambiaron moito. A nivel de baixura, a nivel de Porto do Son, onde eu traballo, pois non é, o sea, eu non vexo que haxa máis ou que non vexo que haxa máis nivel nin de alcohol nin de drogas do que pode haber en cualquier outro tipo de oficio ou ambiente da sociedade. Moito eso, porque a nosa vida, o traballo do mar cambiou moito. Quizás no que cambiou para mal é que nos vemos perxudicados e non quero entrar a ser moi choromicas, porque xa temos un pouco fama deso, porque a realidade é que hai moita xente que o está pasando moi mal nestes momentos de COVID ainda máis, pero sí que existe pois como que temos que pescar o doble para ganar a mitad. Digamos que hai unha gran cantidad de impostos, de requisitos, de normas, pois que fan ou que podas pescar menos ou que pescando máis ganes a mitad que noutros tempos. Vale, eso sí que se está dando. Pero, repito, non quero ser moi queixica nin choromico porque nestes tempos de COVID a xente do mar, ao ser un dos traballos esenciais, pois podemos continuar indo a pescar e hai xente que tuvo que pechar, hubo xente que pudo cobrar os famosos ERTES, pero outra xente que non, o sea... Unha situación complicada, claro. Sí. Unha última pregunta que che quería facer, ou das últimas preguntas que che quería facer, Regolio, é agora que estamos desmontando prexuizos que bueno, son prexuizos que temos aí anclados e que pareceme estupendo que nos contes a realidade do teu día a día e que nos digas as cousas cambiaron nos últimos 20 anos, aínda que é un xeito artesanal de traballar, aínda que é duro, moitas cousas cambiaron, tedes outra calidade de vida, outro xeito de vivir tamén, que son maravilloso. Unha das cousas que tamén se falou no seu momento, tamén xa fai bastantes anos, foi o tema do Prestige, de como lles afectou os mariñeiros de Galicia. Ti, antes da entrevista, relatábasme que foi unha experiencia moi dura, que mesmo ti saíches para axudar na limpeza da costa. E outro creo que das ideas e dos prexuicios que tamén existen
en torno ao Prestige e que me gustaría que ti aportaras o teu punto de vista é que houbo persoas ou houbo mariñeiros, traballadores do mar que sufriron moito, pero houbo outros que a conta do Prestige e de situación, digamos, de inversión económica ou de restauración económica a Galicia, pois que, digamos que sacaron entre comillas tallada. Ata que punto iso é certo e ata que punto ti consideras que iso ten sentido, que esa idea, esa preconcepción ten sentido, porque claro, falamos de que o Prestige afectou a prácticamente toda a costa galega, houbo zonas máis afectadas, non temos, por exemplo, Muxía, que foi un sitio catastrófico, eh, pero aínda así, eu creo que a día de hoxe aínda hai moita xente que pode chegar a pensar que houbo persoas que se beneficiaron desa situación. Podesnos compartir o teu punto de vista Sí, desta idea? sí. Mira, coméntoche. A mí sucedeume un pouco que grandes cousas que pasaron durante a miña vida a nivel do noso país ou de Galicia ou do mundo, as vivín estando no mar. Pasoume cas Torres Xemelas, que hasta me acordo do sitio onde estaba cando me enterei de que un avión se espichara con unha das Torres Gemelas e caera. Parece que eu pasei toda a miña vida isto do medo debe de ser algo moi útil a nivel dos gobernantes, a nivel mundial ou da xente poderosa, porque non sei por que me dá a sensación de que eu pasei toda a miña vida con moitos momentos felices e ben, normalmente ben, pero sempre como con unha pequena sensación de medo, porque me pasaba con ETA, pasábame co terrorismo internacional, co islamismo, con tal, e parece que se alimenta sempre moito todo isto desde os medios de comunicación, non? Entonces, por eso eu me acordo como se fora hoxe no momento no que eu viñamos meu irmán e máis eu de volta do mar dunhas pedras que se chaman Brullos, que están frente á zona de Carnota, e estábamos chegando a Montelouro. E recordo que nese momento lle chaman a meu irmán, porque ten cuñados na América, e a súa muller chamoulle dicíndolle: mira, que se acaba de espichar un avión contra unha das Torres Gemelas e está ardendo e despois caeu e tal. Viñamos en ruta. O susto, non? Pasoume cos atentados de Madrid do metro, con CM, pasoume co Prestige. Pasoume co Prestige. Foi un ano no que nós estuveramos pescando super ben a rebaliza, pescáramos moitísimo, xa estábamos oindo as noticias na casa os días previos pois, de que o barco estaba fendido, que estaba perdendo fuel, que o estaban arrastrando, que patatín, que patatán. Viñamos vindo, todos esos días estábamos mal xa, pero hubo un día que viñamos para a terra e eu tuve a sensación de que algo moi malo iba a pasar e de que iba a ser o último día que, polo menos durante un tempo, íbamos a poder ir a pescar. Porque me daba a impresión de que ese fuel se iba a estender por todo. Sabemos que se negou moito a gravedade do tema, non? Hilillos de plastilina, patatín e patatán, non hai mancha e aparece a bocana da ría da Arousa unha enorme mancha que teñen que salir os barcos, moita xente que eu conozo, a quitalo cas súas mans, porque da zona de Ribeira e da Guiño non había, negábase todo tanto que non había nada preparado nin había medios. Os mañeiros salían cada día para ver como estaba a situación e atópanse unha enorme mancha que anunciaban os portugueses. E, sin embargo, en España negábase. E saliron cas súas lanchas a encher o fuel cas mans con plásticos que eu vin as escenas e dan ganas de chorar. Mira, eran mariñeiros que saliron pola súa vontade, espontaneamente. Ese día que viña para a terra, pois eu tiña a sensación de que algo malo iba a pasar e que non íbamos a poder pescar en tempo. E así sucedeu. Prohibeuse a pesca porque a cantidad de fuel era enorme por todas partes e incluso nos fondos, non solamente o que chegaba á costa. E eu é unha época que recordo, decía antes que eu non son moito de chorar, chorei aquele día con 18 anos no mar, chorei co final de Titanic porque non me esperaba o que pasaba, o que Con iba ese a creo que pasar, choramos todos, con Rogelio. Leonardo DiCaprio Sí, con pobre home. Rose, pero eu non son, a ver, teño certas sensibilidades e tal, pero chorón non son. Ujú. Pero esa época foi a época na que eu máis chorei da miña vida, porque
levantábame, vía a tele as noticias, choraba pola impotencia, sobre todo choraba ca solidaridade da xente, da de Galicia e da de fora de Galicia. Unha pena inmensa, un dolor inmenso. É certo que no meu caso, por exemplo, todo o tempo que non nos permitían ir a pescar, nos pagaron un salario porque senón quedábamos sin fonte de ingresos. Sí é certo que hubo mariñeiros que decían a frase esta típica: oxalá viñera outro Prestige. A ver, aínda que hai xente que é moi inconsciente e hai xente de todo tipo neste mundo, e hai xente que non ten valores, hai xente que non respeta a naturaleza, que non respeta aos demais, que hai xente que é egoísta, hai xente dese tipo en todas partes e no mar tamén hai. Pero eu creo que, polo menos unha parte, hasta desa xente que decía oxalá viñera outro Prestige, non se refería tanto a que se enchera todo de fuel e a que todo fora un desastre como realmente foi enorme en todos os sentidos, en todos os aspectos, sino que quizás vivían en zonas que tradicionalmente en Galicia estuveron moi abandonadas pola clase política e por todo o mundo, que non tiñan pois moitas cousas das que a mellor noutras zonas sí se gozaban ou que gozamos na actualidade, como é servicios médicos, escolas, carreteras, alumbrado, o sea, zonas que estaban máis abandonadas. Entonces eu creo que cando, e ademais que tiñan salarios máis baixos, zonas máis duras, Galicia non é toda fermosísima, dá igual como sea a súa xeografía e o seu aspecto, non? Pero hai zonas de Galicia que son máis fértiles, con máis arbolado, hai zonas que son máis pedregosas. A zona da Costa da Morte non é tan benigna como é a nosa zona, nin Coruña, é máis pedregosa, máis afectada polos ventos fríos e tal. A zona sur, as Rías Baixas, están máis abrigadas, non é ser millores nin peores, son distintas. Entonces, cando esa xente decía ojalá viñera outro Prestige, eu creo que eso non era pensando no fuel, nin no destrozo, nin no daño á naturaleza, sino pensando en que viñeron cartos, que ven unha atención e que viñeron unhas cousas que de outro modo non hubieran vido, vale? Entonces, eu é o que penso, sinceramente. O sea, hai Falamos xente... de que o Prestige puxo entonces a Galicia no mapa e de que puxo moitas zonas abandonadas a vista dos medios e da política, puxolles un nome unha Claro, e importancia, non? hubo xente que fixo de negocio deso, como seguramente sabremos no futuro que hai quen o está facendo hoxe en día co COVID, con temas mascarillas e historias, vale? É triste porque a raza humana podemos ser a cousa máis maravillosa, pois como todos eses voluntarios e toda esa xente que estaba chorando e sufrir por ver ese destrozo nas nosas costas, hai outra xente que non ten escrúpulos. E naquela época houve xente a nivel de mariñeiros, a nivel de administración, a nivel de políticos que non tuveron escrúpulos, pois como sigue habendo hoxe, como subo sempre. O sea, eso existeu. Cando hai xente que critica a eses mariñeiros que decían oxalá viñera outro Prestige, critica con razón porque hubo unha parte que o decía sin escrúpulos e realmente dándolle igual, pero outra xente que non, podía estar contenta por poñela no mapa, por ter uns cartos que viñeron, unhas melloras, pero desde logo non polo fuel, nin polo daño ao mar, nin pola catástrofe en sí. Eu, sinceramente, así o sinto e así o vexo. Pois, Rogelio, paréceme que as túas palabras son máis que refrescantes e que actualizan a visión das cousas e que nos quitan de prexuizos e que nos poñen un pouco, nos ubican un pouco que é a vida do mar hoxe en día, que é importante tamén que o tiñamos en conta porque, como ben dixeches, a vida do mar non é a vida de fai 20 anos. E o gallá que, como está hoxe, se aínda mellor, que podamos manter o mar como se merece, como o coidas ti e como compartes esa información tan importante nas túas redes e contas o teu día a día. Quería agradecerche, por suposto, que tiñas falado comigo e que tiñas compartido esta sabiduría que tes ao longo do tempo das túas experiencias e do teu interese pola ciencia e polo mar. E gustaríame, para rematar, que por favor nos deixes esa ensinanza que che deixou ou que che deixa cada día traballar no mar. Se tiveras que compartir iso que aprendeches a base de estar no mar,
que sería? Pois, bueno, son Son moitas moitas cousas, cousas non? Claro, moito imagínome. sentimento para expresar, pero bueno, sobre todo que a xente que traballa neste país, a xente que traballa en Galicia, dá igual o traballo que sea no mar, sea de cociñeiro, sea de enfermeira, médico, mestre, sea de camarero, sea nunha fábrica, sea producindo música, arte, dame igual. Todas as persoas que traballan en Galicia, que o fan con cariño, que o fan con paixón, con gusto, toda a xente que traballa é a que fai país, é a que fai Galicia, merece un respeto, e merece un aprecio, e merece un cariño, e merece un calor, e que o necesitamos, nestes tempos máis. Eu son un orgulloso mariñeiro, e sempre estou falando do mar, porque é no que vivo, no que traballo, pero son unha persona orgullosa de Galicia e unha persona orgullosa da xente de Galicia, das xeracións pasadas e das actuales, que tamén se están enfrentando a moitos problemas. No? O outro día oía un discurso dunha persona, dun profesor, decía que nosos pais traballaron moi duramente e que aínda así aforraban cartos e que como que agora a xuventude agora non ten cabeza e que queremos vivir sin traballar, que non lo regalen, patatín e patatán. Bueno, eu a verdad é que penso como a él, no de que nosos pais traballaron moito e ganaron moitos cartos. Tamén penso que viviron unha época de constante mellora e avance no que o que ganaban era para eles, de oportunidades. Meu pai saleu a navegar, foi a traballar ás perforadoras no Mar do Norte, saleu a navegar en barcos noruegos durante 2 anos, en eses 2 anos ganou para facer a casa e facer un bote. Unha casa de 200 metros cuadrados, como son as típicas aquí na miña zona. Unha casa moi grande. Sempre lle decían se tiña pensado ter 10 ou 12 fillos ou que para facer unha casa tan grande, pero bueno, que viñan de pasar moita necesidade, pero viron a oportunidade de mellorar e facer moitas cousas e fixeronas. Eu eso sí que o reconozo, non? Pero tamén me dou de conta de que a xente de hoxe en día, a xente xove, ten máis dificultades que nunca para poder encontrar traballo. Estudian, eu non sei como a xente ainda continúa a estudiar vendo que a xente que estudia non ten oportunidades de traballo ou que quita unha carreira, que se mata viva para quitala, que non é fácil, e que ao final non pode traballar do que estudiou, que non ten oportunidades. Non sei como a xente ainda estudia o que estudia. A xente xove, que pode haber peor que non atopar traballo, ainda non atopar traballo, que tampouco te podes emancipar. E non tes un mar do norte ao que ir a unha perforadora, nin tes unha mercante na que te embarcar, nin un Estados Unidos onde ganar moitísimos cartos. Eu creo que os nosos pais e avós nos deixaron un país, unha Galicia moito millor en moitos aspectos, pero noutros aspectos deixaron un monstro tamén, porque este é un pouco un monstro, realmente. Bueno, ese é un pouco o mensaxe que quero deixar tamén, non? Que nosos pais, avós, a xente que xa está xubilada, debe de tratar de unha parte deles, que non son todos, deben de tratar de ter un pouco máis de empatía e non pensar solamente en conservar a súa pensión e estar eles ben, non? Porque hai un pouco o rollo ese, os xóvenes que se safen, nós xa o fixemos, agora vos safadevos. A min pareceme un pouco cruel, non? A verdade é que o país e Galicia necesita un cambio para que a xuventud teña millores oportunidades en todo. É un pouco unha reflexión que me gustaba decir, entre outras moitas que diría, pero Pois agradezoche moito a túa reflexión, Rogelio, unha reflexión sen dúbida cunha mensaxe super importante e cargada de sentimento e de sentido, e tamén polo teu tempo, por suposto. Moitísimas gracias por compartir todo o que compartiches na tarde de hoxe, Rogelio. Non dubides que nos queda pendente coñecernos en persoa cando toda esta situación pase, porque esperemos que cada vez nos queda menos e que pase pronto e que visiterei Queiruga para coñecerte en persoa e que me sigas compartindo historias do mar. Nada, moitísimas gracias, por suposto, por estar aquí.